Aproximadamente a esta hora, hai un ano, aquí neste plató pois comezamos a constatar que algo raro estaba pasando. Comezaban a fallar as comunicacións e constatamos como España íase paulatinamente a negro, un apagamento inédito, histórico, que se prolongou durante 12 horas. Hai exactamente un ano, España quedaba ás escuras. Vivíamos unha xornada histórica cun apagamento xeral, totalmente insólito. Son cousas que non se olvidan. Así é, nos lembramos perfectamente ese momento porque dende o termómetro puidemos contalo en vivo e en directo. 1:11 do mediodía, a noticia, sen dúbida, están vendo ese apagón xeral que afecta a toda España, Red Eléctrica que acaba de activar o plan de emerxencia e nos que imos a por excepcionalmente punto final, o sea, o noso termómetro para dar paso aos servizos informativos desta casa, os nosos compañeiros da radio, para que lle sigan ampliando unha noticia, sen dúbida, histórica. Eu non sei se temos precedentes de algo así. Lembramos perfectamente tamén como o mundo enteiro se paralizou por completo. A non ter electricidade, a nevera non funciona e os medicamentos que necesitan frío, en certo momento, xa non van valer. Chamei para que me viñeran a recoger porque senón non podía volver a casa. Semáforos sen luz, as terrazas máis cheas que nunca, colas inmensas para comprar unha radio. A imaxe era case apocalíptica. Unha xornada que tivo as súas luces e sombras para todos. Un pouco de todo, medo, tensión, cachondeo. Foi un día raro e chulo, sen móviles nin nada. A rede eléctrica tardou unhas 16 horas en recuperarse por completo. A sensación de incerteza era total. Ninguén sabía en que momento volvería ver a luz. O feito de non poder estar comunicados entre nós durante tantas horas fixo que fose un día atípico. Houbo quen se botou á rúa para estar cos seus. Na rúa todo o día. E pola noite tamén, que as linternas e pusemos allí unha pachanga, con as tizas pintamos no chan e a xogar. Al principio, pues, todo el mundo botamos de jaja, que si tomando algo, tal. E houbo quen non estaba tranquilo porque... Cando tes algo que perder, da que sean 5 euros, non os queres perder. Por eso era, no sentido, a atención era polo congelador. Fose como fose, ninguén esquecerá nunca que estaba facendo o día que a luz se foi. Pasen os anos que pasen. Absolutamente, porque ese cero enerxético foi un fito histórico. A pregunta a día de hoxe, Bernardo, é como chegamos ata ese momento, ata ese cero? Pois a clave está nun fenómeno técnico chamado sobretensións en fervenza que non se puideron amortiguar. É dicir, pequenas subidas de tensión que foron medrando pois ata que o sistema non deu máis. Imaginemos unha balanza, vale? O sistema eléctrico funciona como un equilibrio perfecto no que hai que producir a mesma electricidade que se consume e manter as máquinas sincronizadas a 50 Hz, de acordo? Cando algo falla, como pois centrais que se desconectan ou centrais que non controlan ben a tensión, ese equilibrio rómpese. A rede, por certo, intentou protexerse, como o automático da nosa casa, que se protexe e se apaga para evitar danos maiores. Resultado, cero enerxético, cero eléctrico, o sistema colapsou e deixou sen luz a millóns de persoas, moitas delas dependentes da electricidade para viviren. Como Dani de Bueu, un rapaz de 30 anos que hoxe lembra o de hai un ano como un dos peores días da súa vida, Ángela. Sí, compañeiros, nos estamos cun rapaz que necesita electricidade prácticamente día a día para vivir, non, Dani? Claro, desde que teño que poñer o respirador pois, se non teño electricidade, pois, basicamente non podo respirar normalmente. Ti como recordas o apagón de fai un ano? Pois a verdad que foi un día bastante tenso, porque, como che digo, facía pouco que me empezara a poñer isto de día, pero tuve unha experiencia bastante mala de ter mareos, náuseas, acelerábase o meu pulso. E claro, ese día, pois, tiña dúbidas de que iba a pasar comigo, porque ao ter que utilizar o respirador, sen electricidade, mal. Claro, ti
Contame un pouco, que estabas facendo cando se foi a luz? Pois estaba xogando un videoxogo e deu a casualidade que ese día pois non sei por qué, pero apaguei o ordenador en canto marchou a luz, porque eu teño unha batería para que non se apague de golpe cando hai cortes e esas cousas. Ese día non sei por qué decidí apagalo porque si necesitaba máis tarde a electricidade, pois ter a batería de respaldo. Entón, pois, foi un día, como che digo, bastante complicado, porque non sabíamos canto iba a volver a luz. Claro, ti aguantaches todo o día entreténdote pois prácticamente sin nada, porque a silla necesita electricidade, incluso a cama necesita electricidade. Cando chegou a noite utilizaches esta batería, pero non para todas as cousas. Claro, tuve que decidir o que consideraba máis importante. Unha das cousas que quitei foi o colchón antiscaras, que é un colchón que se vai cambiando de posición para que non se faga feridas de estar na mesma posición. E claro, posiblemente a raíz diso, ahora teño unha ferida na espalda e, bueno, pois tive que decidir iso, pero claro, era máis importante respirar que o colchón en sí. Claro, e unha última preguntiña así brevemente. Tomaches algunha medida dende o apagón por si volve pasar? Pois, como che digo, como deu a casualidade que tiña a batería esta que acababa de mercar fai pouco, pois de momento non considerei que necesite nada máis porque, además, no hospital, pois, para casos así, podes ir, deixanche cos generadores deles cargar os aparatos. Pois moitas gracias, Dani, por contarnos a túa historia. Xa vedes, para a xente como a Dani, non ter electricidade no día como apagón é casi unha cuestión de vida ou morte.